A Xunta asume a xestión do litoral con ilusión e responsabilidade, así o afirmou Alfonso Rueda, que asegura se trata dunha cuestión transversal e que compete a todo o goberno galego. Dende o 1 de xullo, o litoral galego pasará a efectos prácticos a mans da Xunta. Alfonso Rueda asegura asumir esta responsabilidade con ilusión polo traballo vital para a cidadanía e para as distintas actividades da liña de costa. Esta mañá participou con outros membros do goberno galego na Comisión Interdepartamental de Coordinación de Ordenación do Litoral. Alí fixo balance do traballo feito neste campo no último ano. Marca agora obxectivos moi ambiciosos, segundo Rueda, e que axuden a dar forza á comunidade. Poñémonos a traballar con obxectivos moi ambiciosos. Ao final, a xestión do litoral ten que ser unha mostra máis, e se mo permiten, unha das mostras máis significativas, máis simbólicas desa Galicia calidade na xestión que queremos impulsar, simbolizar, en definitiva, a maneira de gobernar que queremos implantar en Galicia. Pedimos esta competencia porque sempre pensamos e seguimos pensando que o litoral xestionado dende Galicia iba a estar mellor xestionado. Agora toca o momento de demostrarlo. A partir do 1 de xullo fixemos os deberes previos, creo que temos todo preparado e a mellor maneira de amosalo é marcar obxectivos, como estou facendo, como os estou anunciando agora, como outros que iremos contando, comprobar se somos capaces de facelo, que eu agardo que sí. Na súa intervención, Alfonso Rueda salientou que a creación deste comité servirá, entre outras cousas, como punto de encontro e de colaboración entre as consellerías implicadas na xestión da costa, xa que a ordenación do litoral non é algo que competa a un único departamento, senón que será un asunto transversal que vai ser unha responsabilidade compartida por todo o goberno autonómico. Entre elas, atópase a rede de sendas do litoral que conectará Galicia pola costa dende Ribadeo ata a Guarda. A rede de sendas do litoral de Galicia, que vai conectar dun xeito continuo dende Ribadeo ata a Guarda, dende o norte de Galicia ata o sur, é un obxectivo ambicioso que nos plantexamos, pero un obxectivo realizable. Un procedimento unificado para conceder todas as autorizacións e títulos habilitantes vencellados ao litoral, que é algo que creo que é absolutamente fundamental. Ahora que hai para a inmensa maioría, non o total, pero a inmensa maioría das autorizacións relacionadas con o noso litoral van estar centralizadas na Xunta e, polo tanto, queremos facer un procedimento unificado que facilite e simplifique os administrados, particulares, entidades, empresas, a obtención dos seus permisos. Outra das medidas a tomar pola Xunta será a rehabilitación de numerosas edificacións cun importante valor patrimonial presentes no litoral. Fomentarase tamén a rede sostible de establecementos hostaleiros, co que contribuirá a poñer en valor a calidade dos servizos que ofrece a comunidade aos turistas galegos ou foráneos, uns obxectivos que para a Rueda son realizables, cuantificables e comprobables. En moitos casos, ata agora, non se podían tocar, nin para ben nin para mal, tiñan que estar aí moitas veces esmorecendo, e nós creemos que poden ter unha segunda vida, por suposto, con todo o respeto as normas correspondentes. E tamén facer unha rede sostible de establecementos hosteleiros. Temos moitos establecementos hosteleiros no noso litoral, algúns efímeros, algúns solo de tempada de verán, pero creemos que un catálogo para unificarlos e darlle esa posibilidade de enriquecer o entorno no que están é algo moi convinte, en definitivo, un novo modelo de servizos turísticos. Ademais, no mes de setembro, a Xunta convocará unha reunión cos 88 concellos galegos con saída ao mar para abordar as necesidades do litoral comunitario. Imos convocar un cumio cos 88 concellos que tocan litoral na nosa comunidade autónoma para acadar un pacto galego polo litoral. Queremos que esta competencia sexa un exemplo de cogobernanza. Sabemos perfectamente, coñecemos as nosas competencias, as nosas responsabilidades, pero creemos tamén que os concellos teñen moito que aportar, e non só os concellos, senón todas as asociacións, as entidades, todos aqueles que viven no litoral, traballan no litoral, están establecidos no litoral.